A Igrexa da Madalena acolleu esta mañá a presentación da segunda edición da Feira Artesanía, Saber e Sabor, que se levará a cabo entre o 5 e 8 de decembro no casco histórico de Ribadavia. Un ano máis poderemos disfrutar en Ribadavia desta nova edición do Mercado Artesanía Saber e Sabor. A verdade é que para min como alcalde pois é un privilexio poder estar presentando unha vez máis esta actividade que se celebrou por primeira vez o ano pasado e tuvo un éxito brutal. A verdade é que eu creo que foi unha actividade que sorprendeu a toda a cidadanía de Ribadavia, pero incluso os visitantes que se achegaron por milleiros a visitar Ribadavia e a disfrutar do mercado. Durante a ponte de decembro, a vila converterase nun mercado aberto de produtos de artesanía alimentaria e artesanía de Galicia e contará con 14 obradoiros de artesanía de Galicia. Esta feira, ademais, será o punto de partida do proxecto pioneiro de dinamización comercial Vilas Vivas da Consellería de Emprego. Eu me quedaría cos datos. Todos os artesanos alimentarios de Galicia queren vir a Ribadavia, 31 de 150, é dicir, o 20% deles. E que houve algún o ano pasado que consumiu o que traía aquí e o que tiña po mes seguinte, porque non daban feito a vender. É boa mostra do éxito que tuvo a actividade. Está tamén a representante de Artesanía de Galicia, Elena, e sabe perfectamente que tamén moitos artesáns aquí tuveron moitas ventas, porque hai que decilo, deso se trata, isto se trata de dinamizar e que todos teñan rendibilidade, senón o proxecto non funcionaría. A través da rehabilitación de baixos en desuso e a súa posta a disposición de comerciantes e artesáns mediante un proceso de licitación, a iniciativa dinamiza a economía local e o tecido productivo. É certo que este tipo de eventos naceu con tanta forza que xa podemos considerar que vai ser xa un referente dentro do territorio galego como un evento singular e diferente e, como sinalaba o alcalde, dinamizador das nosas vilas. Hai que decir que neste evento é cando se xuntan a creatividade e o talento daquelas persoas que manteñen vivos eses oficios tradicionais e que se une a esa calidade e a esa excelencia dos produtos agroalimentarios galegos xerando esas experiencias únicas que podemos amosar o ano pasado. Xa no primeiro trimestre de 2026 avanzarase na reforma dos locais xa alugados co obxectivo de abrilos ao público de maneira progresiva durante a primavera, para chegar a xuño cun total de 15 establecementos distribuídos por 3 rúas e prazas do casco histórico.